Grazas, señora presidenta. Non fai falla falar galego para saber que o que se está a facer con él é leválo á desaparición. Isto foi o que dixo Alba, castelán falante, estudante de Vigo, asistente á manifestación de Queremos Galego. O galego é de todos, non só dos que o falamos. É un patrimonio de todo o mundo, non só de Galiza. Non podemos permitir que desapareza, dixo Carlos da Coruña. Porque o galego non se para, señor Feijó. É a lingua que nos une, que nos identifica como povo. Xa o dixo Castelao, se aínda somos galego, é por obra e gracia do idioma. Por iso, como dixo Marcos, activista en defensa da lingua, quen non respeta o idioma, desprézanos como povo. E vostede, señor Feijó, vai seguir desprezando o povo que ten a honra de presidir. En que consiste para vostede o plurilingüismo? En impoñer de facto o monolingüismo en castelán. Porque iso é o que está pasando, señor Feijó. Nos últimos anos, o galego perdeu máis de 300.000 falantes. A enquisa do IGE confirma a perda continuada de falantes. Perda que se acentuou desde que vostede é presidente. O 75% dos menores de 15 anos non falan nunca ou case nunca en galego. E apenas un de cada 4 sabe falar en galego. Cativos que falan galego e deixan de facelo ou escolarizarse. Ese é o resultado de políticas que tratan o galego como se fose unha lingua estranxeira no propio país, que negan o dereito elemental a vivir con normalidade na lingua propia, que chegan ao disparate de subvencionar con diñeiro público a educación na ignorancia, señor Feijó, como se vai facer coas 4 familias que solicitaron educación privada en castelán, subvencionada con cargos públicos, en aplicación da LONCE. 4 familias, señor Feijó. E vostede serviuse delas para inventar a presunta imposición do galego en Galicia. O galego está nunha situación límite. Existe un clamor social exixindo o fin das súas políticas lingüicidas. Clamor o que tamén se sumaron as institucións representativas da nosa cultura. Señor Feijó, está disposto a escoitar ou prefire pasar a historia como presidente que máis dano fixo a nosa maior obra colectiva como povo, que máis dano fixo a lingua galega. Por iso, señor Feijó, ten previsto rectificar a súa política lingüística ante a gravísima situación do idioma galego. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Porquera. Señor Feijó, vostede ten a rara habilidade de dibuixarnos sempre nas súas comparecencias nesta Cámara o mundo ao revés. Mire, hai unha frase que vostede repite con frecuencia, que o amor ao galego non é exclusivo de ninguén. En eso doulle a razón, efectivamente, non é exclusivo de ninguén. Pero hai distintas formas de amar, e algunhas incluso antagónicas. E a súa cada vez me lembra máis a letra dun coñecido tango. La maté porque era mía. Pois nos non entendemos así o amor ao galego. Mire, non se escude na sociedade para eludir as súas responsabilidades. Vostede apela a liberdade, pero para que haxa liberdade hai que acabar coa discriminación que padece o galego. Para que haxa liberdade ten que haber igualdade. E cale a realidade, señor Feijó, pese ao mundo ao revés que vostede nos dibuixa. Que o ensino en galego non chega ao 20%, non ensino non universitario. Se falamos das cidades, non chega ao 4% no ensino infantil. Niso consiste o seu plurilingüismo, señor Feijó. 500 disposicións legais protexen o castelán. E as poucas que existían para protexer o galego, vostede anulounas. Cumpra o plan de normalización lingüística, si quere consenso, e derrogue o decreto de plurilingüismo. Mire, señor Feijó, o galego é o espello de Galiza. No debate do Estado da Nación lembrei unha frase de Castelao. A dominación de Galiza en dexamais será efectiva entre mentres fale un idioma diferente do castelán. E ese é o problema, señor Feijó. A decadencia do galego e o reflexo da decadencia política, social e económica o que conducen o noso país as súas políticas. O retroceso do galego vai da man da destrucción do noso tecido productivo, vai da man do devalo demográfico de Galiza, da ruína do país o que conducen as súas políticas. Por iso queremos galego para
para que Galiza poida desenvolverse plenamente. Defendemos o galego porque defender o galego é defender o futuro dun pobo, defender o futuro dun país. E, señor Feijó, naquel debate tamén lembrei unha frase de Nebrija, esa concluo, señora presidenta. Siempre la lengua foi compañera del imperio e o seu problema é que prefire ser un servidor do imperio en vez de exercer como presidente deste país. Señor Feijó, renuncia a ser servidor da doma e castración de Galiza. Non condene a morte o galego si de verdade ama este país, rectifique e acabe coas súas políticas lingüicidas. Moitas gracias, señor Jorquera.